Moi boas. Vale, pois aquí estou outra vez. Hoxe volvín ao Twitter como Eva Patiño, a min hackearam a conta a esta outra, a Saínza Olalla, pero hoxe xa recupereina e volvín como Eva Patiño porque eu teño que estar no Twitter para dicir as miñas cousas, só le faltaría, non? E xa outro día subín ese vídeo e hoxe vou subir outro. E hoxe xa cheguei ao Twitter un pouco así, quente pola mañá. Quente por esta campaña de que hai que falar de cousas que nunca se falaron neste país. De sexo. Da sexualidade das mulleres e hai que falar pas mulleres. Sobre as mulleres. E teñen que falar as mulleres... Bueno, unha cousa tola. Daquela eu ofendime un pouco porque eu teño 45 anos, fixenos no mes pasado, eu compraba aquela revista Nuevo Vale e xa o dixen no Twitter, e aí poñeche cousas de como masturbarte soa co teu mozo. Home, sí, en eso era certo que era moi hetero a revista, pero bueno. Sí, e cousas como chupar unha pirola, eran casi tutoriais, e ti, pois, sois, despois xa ibas probando na vida, porque, claro, tampouco... A ver, ti lías aquelo e dis, bueno, isto podese facer, eu vou aquí escaravellar a ver como vai isto. Sí. E depois eu teño a sorte, sempre o digo, eu traballei moito con mulleres, especialmente as miñas alumnas, mulleres de todas as idades, mulleres da aldea, como viña falando no outro vídeo, mira, xa me ven todo así rodado, é unha maravilla, a miña vida é unha maravilla. Vos non estades vivindo no sitio correcto nin da forma correcta. Eu teño falado moito con mulleres de todas as idades, por exemplo, pois de masturbación, de menstruación, de menopausia, sí, sí, e tamén de sexualidade masculina. Eu hoxe dixeno no Twitter, para tabú a sexualidade masculina. A ver se empezamos a falarlle aos homes sobre os seus comportamentos e tamén sobre a súa sexualidade. Daquela a min, eu hai unha cousa, eu son instructora de pilates. A titulación e o traballo é instructora, eu instrúo a xente para relacionarse ben co seu corpo e controlalo, saber como funciona, saber mover cada músculo independentemente do outro. Podía facer un vídeo tamén onde explique moi ben as cousas básicas do pilates, pero hai unha cousa que sempre falo nas clases, eu explico a todo o mundo que me queda moi ben, porque eu son moi boa instructora de pilates, eu son moi boa todo, son moi boa en xeral. E é sobre o chan pélvico, porque é unha cousa moi importante que ten o pilates é o traballo de chan pélvico. Sí? Eu isto explico sempre, todos os anos, para homes e para mulleres. E daquela falo dunha cousa que sí que se fala pouco, que é o chan pélvico dos homes e os problemas de chan pélvico dos homes. E falo, por exemplo, das incontinencias urinarias. Porque ti estás na túa casa, comendo tranquilamente, e sai un anuncio, e sai unha señora dunha certa idade, me meo, pero mira que feliz soy, estoy aquí bailando la cumbia, me meo, pero soy feliz. Porque eu teño estes produtos, que pode ser dende unha compresa fina ata unha braja directamente que pos, depende de canto mexes por ti, pero que feliz. Pero non che poñen un anuncio onde anuncian estes mesmos produtos para homes. Estes produtos existen. E se me estás vendo e és un home, como ti non debes pasar moito polo súper, xa supoñendo que vai ar moito, porque ao mellor xa che vai a mullar sempre, pero ti non pasas pola zona de compresas e cousas destas de hixiene íntima, pero isto existe para os homes, e hai dende unha especie de casquete para meter a colloada, que ti polo e despois sube o calzón, xa non podes, ten que ser un boxer así máis apretado. Vou explicarvos eu cousas de pirolas aos homes, non? Que treme del, ou ter xa directamente tamén como esa braja, bueno, pois existe o calzoncillo. Para que se ti xa mexas máis por ti, pois soes que non che traspasa o pantalón, isto existe, porque os homes teñen incontinencias urinarias. Sí. Os homes teñen incontinencias urinarias non só por problemas de próstata, non só despois dunha ciruxía de próstata con bisturí, porque podes facer con láser, se queredes tamén me lo explico un día. Os homes deberían de saber isto, que se operan da próstata, con bisturí, van quedar con incontinencias urinarias e con problema de erección. E existe unha opción con láser, cando
é un cancro máis en estadios iniciais, que non deixa estes problemas. Pero, bueno, isto se queredes, pois, decidemo aí e conto-vos para outro día, falo-vos de próstatas. Isto non vai de próstata, isto vai de parte de chan pélvico, eu teño todo controlado, todo. Eu sei moito de pirolas e de cousas de homes e de sexualidade masculina. E agora, poñome seria, na parte esta profesional, si o sei. Daquela, aos homes pasanlle estas cousas. Porque fixeron o mellor, tiveron un traballo de esforzo e non coidaron o chan pélvico. Os que se mazan no ximnasio, aí como a cabestros levantan peso, non coidan o chan pélvico e acaba cedendo. E a vida, en xeral, é dicir, igual que se desgasta toda a nosa musculatura, a do chan pélvico, pois é como a outra. Tamén se desgasta e vai aí co peso todo. Chan pélvico é aí todo que che colle desde o cu hasta adiante da pirola, é dicir, ata aquí, a zona da pelve. Bueno, podedelo mirar nun atlas do corpo humano, se queredes. E desgástase. E daquela, pois, a unha certa idade, ao mellor, aos homes podemos pasar que vas mexar, ainda a sacudiches, se mexaches de monte, sobre todo, e pois metes, aquela jota última que me quedou. Isto pasa. Isto é o chan pélvico. Isto pasa aos homes. Podemos pasar que vas mexar e a veces está moi tónica ou musculatura, mexas así como a chorros, unha pisca, paras, outra pisca, parece que che costa traballo mexar, parece que acabaches de mexar, pero, non acabei, ainda tiñas outro chorro, todo isto é do chan pélvico. Eu pregunto, estades falando disto entre vós, nos vosos espazos masculinos? Estades consultándolle ao médico estas cousas ou xa esperades a que aquilo non teña solución? Ou que a solución sexa o bisturí? Pois eu falo isto nas clases, e daquela eu explico. Cando teño homes e cando non tamén. Explico ás mulleres, por exemplo, que un bo chan pélvico forte axuda a ter máis e mellores orgasmos. Aos homes tamén. Ter máis e mellores orgasmos. E agora ven a parte exclusiva de homes e vou-vos explicar como se vos pon a pirola dura. Dura e tesa. Por un lado, ponse dura porque a pirola enchese de sangue. Por outra, ponse tesa. Tesa, enténdase que trémase para arriba, levántase, porque o chan pélvico apreta da base da pirola. Non? Trema dela. Teño aquí unha sombrilla destes recollibles, tamaño pirola moi grande. É para que o vexades mellor. Porque ao mellor xa tedes previcia tamén. E tades co móvil daquela ti. Agora tela pirola, mira, xa se enchiu de sangue. E agora tes o teu chan pélvico. Isto o explico nas clases así. Porque eu sei falar e non podo falar explícitamente. E o teu chan pélvico trema aí. Pero ti xa tes unha idade e o chan pélvico afrouxou e ti agora está chea de sangue. A pirola está dura, pero o que non está é ben tesa, ben... E daquela ti, ao mellor, gustache mallar a túa moza, muller, compañeira sexual, chámalle X, tamén lle gusta que malles, gustalle, ou gustalle mallar a ela, gustalle poñerse aí a mallar. E claro, a ver, non malles, tía, que isto non me trema. Ese é un problema de chan pélvico. Por exemplo, estáse falando disto. Daquela estamos un pouco de insatisfacción. Ti porque se che vai, ela porque... A ver, vou ir con coidado, que isto non trema. Isto pasa. E pois pasa outra cousa. Igual que a podes mexar por ti, desde unha gota ata un chorro, ata o descontrol absoluto. Ti eso, trémalo co chan pélvico tamén. Ti con que paras aí que estás mexando, con que paras ese chorro? Co chan pélvico. Chan pélvico, se queredes facer a proba e desmexar, cando corta a mexada, é que estás activando os músculos do chan pélvico. Isto explico eu nas clases. É así. Se ti vas a exacular, como cortas a exaculación? Co chan pélvico. Claro, chega unha idade que che pode pasar que, aí foi. Pois non sei como foi, como me pasou. Pasouche porque non tremas co chan pélvico, por exemplo. Co cal, chega unha idade que moitos homes teñen problemas de exaculación precoz a causa disto.
E aí, pois, hai unha insatisfacción sexual. Deles e delas, unha ansiedade, uns medos. Uns medos. Xa teño chan pélvico, entre que non me trema ben, agora a ver se me corro, non me corro, xa non mallas. Porque ti xa vas a medo. Ti xa vas a medo e dis, que me vou ir. Por exemplo, desto falase pouco. É o que viña a dicir hoxe no Twitter. Está moi ben a educación sexual, eu a favor sempre. Está moi ben falar de sexo, eu falo de sexo sempre. E, de feito, falo moito nas clases. De sexo é todo o que leva á sexualidade, de menopausia, destas cousas. Con moitas mulleres. E tamén falamos dos homes. Que tamén, cando participan con nós, na nosa sexualidade, tamén falamos deso. Eu explico estas cousas. Sabes? Ao mellor estamos pasando isto. Ao mellor anda aí a tipa pirola regular, ao mellor correste un pouco antes de tempo, non trema ben esa erección. Podería, ao mellor fago outro vídeo onde explico das outras ereccións, o de cando xa non o sangue vai e ven porque desconectas, e digo, que pasou aquí? Non, de feito, teño que facer un vídeo sobre iso. Eu teño que falar moito de sexualidade masculina, eu sei moito de sexualidade masculina, e destas cousas. Pero hoxe viña a falar do chan pélvico, aí vos lo deixo, apuntadevos a Pilates, señores, homes, se mexades por vós, sexa unha gota, un chorro ou mexedes directamente, ide ao médico, ide a un fisio de chan pélvico, se xa estades nunha idade, apuntadevos a Pilates, coidade o vosso chan pélvico, que ten problemas como o noso. Os mismos case. E se sodes mulleres, por suposto, pero claro, nós xa falamos. Desde tempos inmemoriables, levamos falando nos lavadoiros da regla, de non ter a regla, da menopausia, de que se me pica a cona a veces, cousas destas. Estáse falando dos homes, estáse falando da sexualidade masculina. É moi destacable dicir que a sexualidade é algo teu, que pode ser ata un proxecto, como as monxas, cando deciden, pois, o celibato, se di, non? Eso tamén é un tipo de sexualidade. E, pois, a veces compártela. Se queres. E se che presta. Normalmente presta. Porque é a socialización. Ese é outro tema tampouco. Dios mío, teño que falar tantas cousas. Ala, vou facer cousas de señoras. De ben, que non son as estragadas da vida, como, por exemplo, o xantar. Sí. Ala, hei subir máis vídeos, entretanto me dé a gana de subilos, e me preste facelo, e nos dir subindo. E cando non, pois non nos subo tamén. É o bo que ten a rede, a democracia. O que dicía outro día, podemos falar todos, os que falamos ben, mal, explicitamente, facendo un chiste. Ai, de verdad, cantas cousas hai que dicir. Cantas cousas hai que dicir. Cantas señoras temos que vir dicir cousas para señoros. Sí. Eu, por exemplo, eu sei cousas de señoros. Biquiños e ata outra.